Ola, bons días. Non sei se me escoitades ben, todos e todas. Perfecto. Se en algún momento perdo o volumen, mo comentades. Bueno, isto tamén trátase de ser un proceso verbal de interrelación comunicacional. Non pretendo aquí dar unha clase magistral, nin unha conferencia urbi et orbe, non? Sino que intentar establecer un diálogo entre vos e o discurso que eu articule aquí, e, polo tanto, en calquera momento, podedes interrumpir no sentido de intercambiar opinións. Non é necesario esperar ao final, que é o que canónicamente normalmente se hace, non? Bueno, o título desta conferencia, ou desta charla, ou deste contacto, é harto, digamos, non complexo, pero sí complicado, porque non é nada doado falar de cine e ideoloxía, de cine e política, de cine e poder, e mesmo de cine e sociedade. A palabra cine aquí se articula, se mestura, se conecta con estes 4 conceptos: poder, sociedade, ideoloxía ou política, non? Creo que todos sabemos o que é a política a grandes rasgos, temos unha identificación co que quere decir eso, pero non o temos seguramente moi claro sobre o concepto de ideoloxía, que eu, desde logo, non vou tocar aquí, porque eso xa obrigaría a unha charla concreta para explicar ese concepto, non? Desde Lenin a Marx, pasando por Barthes, Foucault, etc., pois Althusser aproximan algunha explicación ou algunha definición a ese concepto que eu, desde logo, non vou a tratar, non? Aínda que, digamos, de maneira colateral, se percibirá ao longo deste discurso, non? Vamos a partir de un inicio, non? Que é a consideración do cine como un arte, non? Un concepto que se aplica, concepto de arte, aplicado ao cine, pero, como toda práctica artística, desde a plástica, a fotografía, a literatura, está inserida nun contexto sociohistórico, político, social e, sobre todo, simbólico. A arte é unha práctica simbólica, ademais dunha práctica política e ideolóxica. É dicir que, digamos, a arte como tal abrangue estes 3 aspectos. Pero o cine, que é do que estamos a falar aquí, hai que situalo no interior dos procesos históricos. Non está aillado nunha furna de cristal, senón que se corresponde a un contexto histórico determinado. No caso do cinema, curiosamente, aparece nun contexto determinado do desenvolvemento do sistema capitalista, que é onde está inserido, non? Aparece no momento onde se concretan os vectores claves da segunda revolución industrial, por un lado, no segundo aspecto, onde se concretan tamén de maneira clara e moi determinante o colonialismo, e tamén no momento en que a clase obreira, a clase traballadora, despois dos primeiros decenios da segunda mitad do século XIX, coa conformación da Asociación Internacional de Traballadores, a publicación do Capital, coincide o cine tamén co momento no que a clase traballadora, no seu conxunto, sobre todo en Europa Occidental, ten conciencia de si mesma, da súa forza e, sobre todo, da súa unión para intentar respostar ao dominio do sistema e da clase dominante nese momento. É dicir, que o cine se sitúa justamente nese momento. Eu falaba aí un momento do colonialismo, e o cine é un exemplo clarísimo desa espallamento da ideoloxía colonial. E hai un personaxe, eu vou a mesturar, non vou a seguir posiblemente un orden moi articulado, porque creo que no totum revolutum das ideas ás veces é onde sae a luz. Un personaxe central, que é un personaxe literario, como casi todos, excepto os que parten da Guerra das Galaxias, que é outra historia, é o personaxe de Tarzán. Tarzán, un mito literario, pero que inmediatamente el cine o emprega precisamente para amosar a superioridade do colonizador blanco frente ao pequeno pigmeo africano, espido, e el representa un pouco a idea do colonialismo trasladada ao cine. Hai moitísimos outros exemplos, todo o cine de xénero, xa falaremos desto, dos anos 30, precisamente, va nesa dirección de legitimar a política colonial dos países europeos, é dicir, que non hai nada inocuo, como veremos. Como di Zizek, o filósofo bosnio, o cine probablemente é onde, en estado máis puro, se atopa a ideoloxía da clase dominante, non a ideoloxía, sino a ideoloxía da clase dominante, que é a auténtica ideoloxía, outra non é porque non existe nese sentido. E do mesmo xeito que a literatura de Balzac ou os lienzos de Durero ou de Velázquez servían para, ou a literatura de Cervantes, servían para reflectir a sociedade do momento, aínda que non foran conscientes eles mesmos de estar facendo,
o cine tamén reflicte a sociedade na que está inserido. Inicialmente o cine surde, nas bellas palabras de Lumière, como un arte do real. Esa é a definición inicial que Luis Lumière lle dá ao cine. Un arte do real. Non só Lumière, sino os primeiros teóricos. E, polo tanto, como é un arte do real, e no real está a política, tamén o cine nos primeiros anos vai a ser tamén un elemento de reproductor dunha realidade política, dunha realidade social. Por iso as primeiras funcións da Cámara é captar o que na realidade pasaba, captala de maneira presuntamente aséptica, non? E aí está toda a política de Luis Lumière de enviar aos seus camerámans, promio, por exemplo, un deles que veo aquí a España, a distintos lugares do mundo onde se desenvolvían actos ou feitos políticos. Por exemplo, se filma a coronación do zar Nicolás II en Rusia, ou se fan unha serie de películas que teñen que ver coa propaganda de guerra que naquel momento, nos anos 1896-97, bueno, xa directamente 98, vai a manter a guerra hispano-norteamericana, non? Esas películas que van a servir de propaganda da necesidade da guerra, non? É dicir, que o cine estaba inserido no contexto da reproducción da realidade, non? Pero tamén moi tempranamente, e é necesario e obrigatorio decilo, porque isto normalmente está prácticamente esquecido, no ano 1917 se produce a Revolución Soviética, como todos sabedes, e nese momento o novo Estado que surde, o Estado socialista, representado pola súa figura clave do Partido Bolchevique, que é Vladimir Ulyanov, Lenin, entende directamente que o cine é un elemento esencial para conformar a nova sociedade, para educar a nova sociedade, desde outros parámetros. E por iso a famosa frase de Lenin, cando di que o cine é para nós, de todas as artes, a máis importante. Tanto é así que, desde o punto de vista do Estado, xa no ano 18, en Rusia, igual que se faría aquí durante a República, coas misións pedagóxicas e coa famosa barraca de Lorca, que percorreu todo o Estado levando a cultura ás aldeas e ás vilas onde nunca miraran un libro, pois tamén o Partido Bolchevique formula, estrutura o que se chaman os trens vermellos, uns trens que percorrían, mentres podían, antes de que se producira a guerra civil contra os rusos blancos, percorrían o territorio da URSS, aínda non era URSS, de Rusia, levando a cultura a través do tren, e unha delas era o cine, non? Non só esta práctica, digamos, sino tamén a consideración do cine como un material de estudio. Por eso a primeira escola cinematográfica que se crea no mundo, isto convén recordarlo porque parece que aquí todo o inventamos aquí, nós, os occidentais. A primeira escola cinematográfica do mundo se funda en Rusia en 1920, o sea, moi en riba da propia revolución. Pero non só desde esta perspectiva, digamos, moi vencellada ao proceso revolucionario, sino que dentro dos parámetros do mundo occidental, das vanguardas que nos anos 20 están eclosionando, sobre todo en París, unha personalidade como Luis Buñuel, moi novo, por certo, naqueles momentos, di unha frase que tamén é célebre, no sentido de que albisca que no cine hai algo máis que un mero reproductor da realidade. Buñuel chegou a decir, e de feito el practicouno durante toda a súa vida, hasta que morreu, decía que o cine é unha arte maravillosa se a manexa un espírito libre, non? Estas variantes, por un lado, moi relacionados co político, diríamos, no caso de Lenin e no caso de Buñuel, relacionado coa liberdade de creación, son elementos a considerar cando estamos falando do cine e da ideoloxía, non? Pero, sin embargo, durante bastante tempo non era moi elegante, moi políticamente correcto, diríamos ahora, vencellar o cine coa política ou co político. Si podía ser no mundo da literatura, pero non no mundo do cine. Nos primeiros momentos, esa carga de separar o que era unha arte ou unha pura mirada nova sobre a realidade non podía vencellarse coa política, porque eso era algo, como despois sinalou Chaban Delmas, que foi un ministro francés de Cultura, algo innoble, como se o vencellamento entre política ou ideoloxía e cine fora algo que non se debería formular, non se debería facer, non? O sea, había un tabú que impedía que o cine penetrara no mundo, digamos, da política ou da ideoloxía, non?
E este tabú provén probablemente dunha relación que ten que ver cos propios orixes do cine. O sea, o cine, como dixen ao comenzo, trataba de atrapar a realidade en movimento, a diferencia da fotografía, non? Que nese sentido o estatismo lle confire outro estatuto distinto, pero semellante por outra banda, non? E, polo tanto, tratábase co cine, nas primeiras teorizacións, de que o ollo ampliara ou estendera a súa capacidade de visión, non? Que a estendera, pero que non servira nesos iniciais momentos para profundizar na realidade, senón simplemente para ampliala. Por eso moitas historias do cine, en concreto de Romain Gouer, unha delas, polo menos, comeza o libro, se non recordo mal, cunha frase de Goethe, que decía, o cine, perdón, o ollo é o órgano con que aprendín a interpretar o mundo, non? Se trataba de que o cine fixera a función do ollo, pero sin profundizar no que ve, senón en ampliar a mirada, digámoslo de algún xeito. Por eso, moi vencellado con eso, surde un elemento esencial no mundo do cine, unha das patas, que sí que teñe que ver claramente coa ideoloxía dominante, coa ideoloxía da clase dominante, que é a concepción do cine como espectáculo, no sentido literal da palabra, non? E esa concepción do cine como espectáculo sería a primeira justificación ideolóxica na que se apoia o cine para provocar un elemento esencial que funciona de maneira moi evidente, non? Que é crear a través do espectáculo a sensación, o concepto de sensación, de percepción, pero non o de reflexión. O espectáculo que fai normalmente é agachar a reflexión. Nos quedamos con, digamos, as imaxes espectaculares e non nos quedamos co que está ao seu redor. E este elemento do espectáculo, unha vez que se descubre ese modelo espectacular, os dominadores, digamos, da industria cinematográfica, se dan conta de que o espectáculo sirve esencialmente para modelar ideolóxicamente ao espectador. E, naturalmente, unha modelación que está moi de acordo coa ideoloxía da clase dominante, non para modelación abstracta, sino concreta, en unha dirección concreta, non? E isto é un elemento esencial e paradigmático do cine norteamericano, non? No cine non existe o azar, non hai o azar. Todo o que vemos nós nunha película está perfectamente calibrado, non hai posibilidade do error. Cando nos vemos, por exemplo, nunha película de James Bond, por poñer un caso, que está bebendo Jack Daniels e non Johnny Walker, non é un erro, probablemente Jack Daniels paga para eso, non? Para que nesos segundos aparezca a botella de Jack Daniels, é un exemplo moi primario, pero un exemplo así, os planos, os ángulos da cámara, todo está perfectamente calibrado. Un plano fático, un contrapicado, un plano contraplano, un plano secuencia, non está feito porque senón é unha cuestión puramente formal, caprichosa, entre outras cousas porque o cine é unha industria moi cara. E ese é outro dos elementos esenciais do control ideolóxico, a censura. Nós, cando falamos de censura, normalmente nos poñemos cabreados porque criticamos aquelas películas que non deixan espacio para a liberdade de expresión, porque condicionan a creación do guión, do realizador, e en eso estamos todos de acordo. Pero casi ninguén sabe que a censura fundamental é a censura económica. A censura económica é a principal das censuras, a censura industrial, que normalmente nunca se critica. Se critica a outra porque, digamos, é a máis canónica, é a que todos coincidimos e, aparte, é a máis fácil. Pero a máis importante sempre é a censura industrial. E como aparello industrial da cinematografía está nas mans da clase dominante, a clase dominante crea unha industria e as industrias crean un producto, é dicir, unha mercancía. E as películas son pura e exclusivamente mercancía. Igual que poden ser os teléfonos móviles, que hai que rentabilizalos. Pois as películas, os films, hai que rentabilizalos. Entón se rentabilizan desde o mesmo momento, e agora falaremos un pouco da capacidade de desenvolvemento do suxeito cine, do obxeto cine, mellor dito. Por eso, as películas, imos velas anos antes incluso de que estén no mercado. Por eso se crea todo un construto industrial ideolóxico, naturalmente, desde o momento mesmo do propio parto da película. Vos, se seguides as grandes producións norteamericanas, pois comenzan a falar delas 1, 2 ou 3 anos antes de que se roden. Antes de que se roden, xa están a falar de que se vai facer a quinta parte ou a parte 254 de Piratas del Caribe, por exemplo. Entón, xa nos están
falando de unha película que van rodar dentro de 2 anos. Polo medio, pasan 3 meses e nos falan dunha liorta que ten este chico, non me acordo como se chama, o protagonista, Sparrow, non me acordo como se chama ahora o actor. Bueno, unha liorta que ten Johnny Depp, me parece que é, con a protagonista, que si teñen un ligue, que si non sei que, co cual nos volven a insistir e a estar pendentes da película, non? Cando a película chega ao mercado estamos todos correndo, desexando ir vela, aínda que despois a resultante sexa un fracaso. Pero nunca hai un fracaso tampouco, porque se non se pode vender no mercado europeo, se vende no mercado asiático, ou se vende no mercado africano. Entón, cando nos descubrimos que a película é unha merda, pois nas primeiras 2 semanas, como hai 5.000 copias en todo o mundo, xa está, digamos, rentabilizada, e, polo tanto, a tasa de ganancia que esa película produce na clase dominante xa está rentabilizada. Porque o espectador de todo o mundo picou, e sobre todo o espectador colonizado, como somos nós. Nos estamos colonizados, no sentido literal da palabra, pola industria norteamericana, do cine norteamericano. Entre os anos 30 e 60, 1930 e 1960, o 85% das películas que se producían en el mundo, mellor dito, das películas que se exhibían no mundo eran películas norteamericanas. Norteamericanas. Neste momento non sei exactamente a cifra, pero en España debe ser o 60 e tantos %. Nese sentido, o cine francés é o máis independente, porque o cine francés, ao fin e ao cabo, foi o que inventou o cine, non? E teñen un pedigrí que nós non tenemos. Nós somos un país colonizado, non só desde o punto de vista económico, sino desde o punto de vista cultural, e mesmo, naturalmente, ideolóxico, non? Entón, quero dicir que o cine, nese sentido, ten un elemento censor esencial que é a variante industrial, que é moitísimo máis dura que calquera outra, non? Pero volvamos ao espectáculo. Bueno, por non falar de que o produto cine, o produto película, está nas mans das grandes productoras, que a súa vez están nas mans das grandes entidades financeiras, como facer unha pescuda de quen é a produtora de Spielberg, por exemplo, que non me acordo como se chama, Mundo de Soños, pero non sei como se di en inglés, ou calquera outra, Miramar, ou estas, están en mans de grandes bancos, del Chase Manhattan Bank, como está a prensa, naturalmente, hai unha interrelación, claro, porque a clase dominante, a ideoloxía dominante, da clase dominante, funcionan todos os eidos que teñen que ver coa relación da sociedade, na información, no espectáculo, que é unha industria, el entertainment norteamericano, non? Que é por onde penetra a dominación ideolóxica, o control ideolóxico, a modelación ideolóxica, a modelación das cabezas, digamos, non? Porque os espectadores, sobre todo en países como este, non están afeitos a leer as imaxes. Nós podemos ler un lienzo del profesor Goethe, por exemplo, ou de Durero, ou de Kandinsky, ou un texto de Balzac, ou de Joyce, pero non somos capaces de interpretar unha película desde o punto de vista semiótico, porque non nos ensinan a eso. En Francia, sí. Francia, unha asignatura é Historia do cine, desde o punto de vista lingüístico, por decirlo de algún xeito, non? Desde o punto de vista da narrativa, non? Que é un elemento esencial tamén da transmisión da ideoloxía, a narración clásica, a narración formal, non? Hollywoodiense. Por lo tanto, o cine funciona como unha mercancía, non hai nada azaroso, porque ten que ver co diñeiro, e eso ten, a súa vez, que ver coa publicidade. Os produtores das películas son donos de todo o proceso que leva a esa mercancía film ao mercado. Son os donos das productoras, os donos das distribuidoras, os donos das exhibidoras, é dicir, das salas de cine, os donos das industrias que unha vez que a película está no mercado, fanse cassettes ou vídeos sobre a rodaxe da película, sobre a música da película, sobre os elementos icónicos da película, camisetas con Luke Skywalker ou calquer mito destos, por exemplo, da Guerra das Galaxias ou do Señor dos Anéis. Hai toda unha industria que está vencellada coa, digamos, coa propia película, como o propio film como produto de mercado, non? Por lo tanto, como produto que trasluce, dunha maneira evidente, e sobre todo non só dunha maneira evidente, sino dunha maneira imperceptible, porque a gran trampa da ideoloxía da clase dominante é que penetra sin sabelo. Penetra de maneira lateral, de maneira fluida, de maneira a verdadeira transmisión da ideoloxía dominante, non a moi visible. Por exemplo, agora estou mesturando elementos, pero me están saindo en relación aos exemplos. Por exemplo, a mellor propaganda, a ver como explico, no cine nazi... Sí, sí, por favor. Pouco alto, antes que... A súa perspectiva, non? Está sempre falando do cine americano.
hai un cine europeo que se posiciona tamén, digamos... A eso iba despois. Bueno, pues entonces, no, está aí, está. Sería por relacionar, fai Europa contra ou divergentemente con respecto do cine americano. Era solo establecer... Pero está no programa, gracias de todas maneiras. Pero se acaso falo agora, o que pasa é que se me cabalgan os fíos, non? Que tampouco son os fíos demasiado establecidos. Estaba comentando vos que o cine propagandístico, por exemplo, na época nazi, entre o ano 33 e 45, era un cine que non querían facer os alemanes. Goebbels, que estaba completamente, digamos, admirado da capacidade do espectáculo hollywoodiense e da capacidade, que Goebbels era un tipo moi inteligente, da capacidade que o cine de Hollywood tiña para modelar a través do espectáculo as conciencias dos espectadores, non lle interesaba para nada facer films propagandísticos, é dicir, que cantaran demasiado. A ideoloxía nazi, como mellor penetraba, eran películas de espectáculo, aparentemente inocuas, donde se transmitía todo o corpus ideolóxico primario do nazismo, o antisemitismo, o racismo, a superioridade racial, o traballo como principal elemento fora de calquera outra consideración. Ese cine non era un cine propagandístico, era un cine de diversión. Este sería outro elemento relacionado con o espectáculo, la diversión. La diversión ten que ver co distraemento. O sea, o día, era para distraernos, pero para distraernos de qué? De qué? Da realidade. Ese é o único objetivo do cine de diversión. Divertirnos é distraernos, é separarnos do real. Quero dicir con isto que cando nos enfrentamos a unha pantalla e a un discurso determinado, temos que estar alertas, porque o que aparentemente é inocuo esconde, e hai moitísimos exemplos, esconde toda unha longa morea de elementos de control ideolóxico, non? E claro, a cuestión é que non só debe ser un espectáculo, o cine, estamos falando fundamentalmente do cine americano. Tamén no cine europeo se dá eso, no cine europeo industrializado, digamos, non? Porque o cine, que señalaba antes o profesor Huete, é moi minoritario e, de alguna maneira, excepto grandes personalidades, non? Por remontarnos nun fío conductor desde os grandes creadores da vanguardia soviética dos anos 20, os grandes creadores da vanguardia occidental, Vigo, por exemplo, Jean Vigo, do que falábamos antes, un cineasta esencial, un documentalista francés que morre moi novo, autor de 3 ou 4 películas básicas da historia do cine, Céron Conduit, A propós de Nice, L'Atalante, son películas fundamentais, pero do que non se fala. Jean Vigo como se fuera alguén esquecido, porque eso está subsumido, está absorbido polo dominante, non? Pero podíamos ir desde Vigo hasta outra gran renovación fora das canles industriais, que é o neorrealismo italiano, por exemplo, non? Que rompen non coa narrativa tradicional, pero sí cos materiais cos que se filma, cameraman, filmar na rúa, nun contexto de extrema pobreza, como era a Italia da posguerra, e a seguinte transformación é a que se produce na Nouvelle Vague francesa, nos anos 60, aínda que casi todos os cineastas da Nouvelle Vague francesa, excepción de Godard, de Jean-Luc Godard, quedan atrapados, despois desta primeira, resposta a la mecánica industrial, non só hollywoodiense, sino a mecánica industrial do cine, acaban sendo asimilados por él, porque unha das características da ideoloxía da clase dominante é a capacidade que ten para absorber o discurso ou o contradiscurso, polo menos neste caso narrativo, dos homes da Nouvelle Vague, excepto Godard. Godard rompe con a narración tradicional, crea outro tipo de cine, olla o real desde outro punto de vista, con outra mirada distinta, non coa mirada tradicional da narración, pero bueno, non vamos a pararnos aquí agora na Nouvelle Vague, non daría para unha charla inteira, non? E, bueno, dicía que o espectáculo non pode ser só un espectáculo, sino que ten que ser un bo espectáculo. Un bo espectáculo. E así películas como, por exemplo, Memorias de África, é un gran espectáculo, non? Un gran espectáculo, porque unos paisaxes maravillosos, unha historia de amor de caramelo, unha música extraordinaria, ou Salvar al soldado Ryan, que convirte unha secuencia como é, poño sempre este exemplo porque é moi claro, colle unha secuencia como o desembarco de Normandía, que debe ser terrible desde o punto de vista da morte, da destrucción, da mutilación, e o convirte nun espectáculo. É dicir, nós, cando ollamos esa secuencia, non estamos pensando na guerra, na crueldade da guerra, no terrible da guerra, non, estamos disfrutando.
O cine espectacular consigue eso. Incluso en películas coas mellores intencións, como, por exemplo, a tan mítica A Naranja Mecánica, non? Kubrick, que era un xenio, porque planificaba, por eso fixo tan poucas películas, en 40 anos fixo 7 ou 8 películas, ao contrario de outros cineastas como Woody Allen, que as fabrica como chourizos, non? Porque é a pura repetición constante do mesmo, non? Do mesmo discurso. Entón, Kubrick facía as películas e tardaba mogollón en facelas, porque cuidaba hasta o máis mínimo detalle. E A Naranja Mecánica, que inicialmente, por a novela de Burgess, é unha crítica á violencia, convírtese, por un arte extraño de simbiosis e de mímesis, en un espectáculo sobre a violencia. Se lle escapou a Kubrick esa película. Acabamos atrapados polo discurso da violencia e casi disfrutamos dela. Como, por exemplo, outras películas, é unha mecánica que se dá en casi todo o cine. Por exemplo, no cine de gángsters, ocurreseme agora, como se titula, de Martin Scorsese, Uno de los nuestros, non? Acabamos seducidos, como xa ocurría nos anos 30, seducidos polo personaxe do gángster, aunque sea un fillo de puta, con perdón da expresión, xa un criminal e un asesino, o espectáculo é tan hipnotizador que esquecemos a realidade social na que se produce, digamos, eso que se chama a mafia, non? Que é unha asociación de criminais, non de xente simpática, agradable, que o pasa, non, son criminais. Eso podría servir para o narcotráfico, para o que queiramos. A veces o espectáculo é tan... A ideoloxía dominante, da clase dominante, é tan forte, porque como entra sin sabelo, de maneira imperceptible, por meandros no noso cerebro que non somos capaces de controlar, acabamos vendo películas que inicialmente teñen unha intención pacifista, ou antirracista, ou antisenófoba, polo seu carácter espectacular, o antirracismo, a antisenofobia, desaparece. E despois da película non só nos acordamos, e ademais o decimos, que fotografía máis bonita, cando eso non é un valor en si mesmo, porque eso é só cuestión de dinero. Só cuestión de dinero. Por eso, antes falaba do exemplo de Godard. Godard ten unha película que seguramente el profesor Huete vería, que é Le Carabinier. Ansel vería que son dúas, vamos, Le Carabinier ou Le Petit Soldat. Le Carabinier é unha película sobre a guerra e premeditadamente Godard, para reproducir a guerra, fai unha película fea. Fea, no sentido que entendemos por feo. Película desagradable, desde o punto de vista incluso narrativo, desde o punto de vista formal, desde logo. Non pode ser bonita unha guerra e non se pode presentar a guerra con unha fotografía maravillosa, con unos primeros planos de tipos guapísimos. É dicir, que a guerra é para reproducila tal como é, presuntamente, porque tamén, cando se fai unha película sobre a guerra, non deixa de ser unha representación ficticia, falsa da realidade, que é no que é o fondo do cine, non? Unha representación falsa da realidade, non é a realidade en sí mesma. E en relación a isto do espectáculo, non é tan importante o que merece ser ollado, ser visto, que impacta, sino o que merece ser destacado, como vos decía antes. E precisamente o que destaca é aquilo que sirve para facer desaparecer a realidade, ou polo menos o análisis da realidade. E por aí é onde penetra a ideoloxía da clase dominante, con ese elemento de, digamos, de diversión. Porque claro, se entende, cando fala de diversión, parece que a diversión é algo con natural, que está na natureza humana. Non sei onde está escrito que temos que estar divertíndonos sempre, que temos que matar o tempo. Que é iso de matar o tempo? Xa decía Brecht, non? Dime de que te aburres e te diré en que sociedade vives. Esa idea de que o aburrimento forma parte da natureza humana, que está na natureza das cousas, que é algo en sí, a necesidade de divertirse, eso é unha falacia montada pola industria do espectáculo, do entertainment, non? Todos temos que divertirnos, non? Cando eso realmente, esa idea de que é eterna, de que é o mellor camiño da felicidade, é justamente a mecánica fundamental da sociedade de consumo. E o cine, o produto cine, como dixen antes, é un produto de consumo como os Kleenex, ou como os Tampax, ou como os DVDs ou os teléfonos. Se consume iso, se consume, e, por tanto, está dentro desa frase, canto máis compres, máis feliceres. Máis feliceres. Parece que a felicidade está na obtención e na compra sistemática do móvil que acaba de sair onte. Ten que ser o móvil de onte, non pode ser o de 4 meses. Claro, non somos víctimas de esa outra ideoloxía que penetra a través da publicidade, que está moi relacionada co mundo do cine, porque o cine é tamén un discurso publicitario. Por lo tanto, a diversión industrializada, que é o que é realmente o cine espectacular, porque a palabra diversión
e espectáculo teñen a mesma raíz, digamos, a mesma raíz non, pero digamos que parten co mesmo obxectivo, non? A neutralización do discurso da realidade, non? A realidade está ao marxen. E esa idea da diversión como algo necesario, esa idea de que temos que vivir mundos distintos, que temos que ser Pretty Woman ou Brad Pitt, parece que é algo que está na natureza das cousas, cando é algo que está perfectamente articulado, perfectamente condensado, perfectamente arquivado para que o consumamos dunha maneira irreflexiva, non? Para transmitir precisamente a ideoloxía da clase dominante. Como di Christian Zimmer, que é un extraordinario teórico do cine, alemán, completamente esquecido, naturalmente, estas cousas se esquecen, premeditadamente, claro. Decía que, en outro contexto, pero con estas premisas, decía que a diversión desarma no sentido no que ele estaba utilizando o desarme ideolóxico, non? E, por lo tanto, o desarme de actividade, porque o cine, eso concibiron moi ben os cubanos, non? Tanto que se fala fatal da Revolución Cubana. A Revolución Cubana, en mímesis, de alguma maneira, coa Revolución Soviética, non fai cine espectáculo, por lo menos nos seus orígenes. Facía un cine exclusivamente didáctico, que desde aquí se veía como la aberración máxima do dereito da liberdade creadora. Na Cuba inicial, na Cuba dos anos 60, 68, 70, o cine tiña unha función educativa para un país onde había o 70% de analfabetos. Non podía crear pura ficción, había unha necesidade que era darlle a xente cultura. E aí está todos os extraordinarios documentais de Santiago Álvarez, un pouco, coa idea do tren vermello de Lenin, non? Se trata de formar aos espectadores para poder ser, como sempre, máis libres, non? Como decían os ilustrados franceses, atrévete a saber, non? E chegamos aquí con este aspecto relacionado entre o cine, o espectáculo, a terceira gran pata da dominación da ideoloxía dominante a través do cine, a través das imaxes. Dime. Alto, que non escoito. Como? Sí, sí. Con respecto a que dixeches antes, de, por exemplo, nas películas de Francesco Taches da Guerra, que usaban as imaxes desagradables, que usaba imaxes desagradables da guerra para... Non imaxes desagradables, que filmaba non seguindo a narrativa tradicional. Que é difícil explicar sen poñer un exemplos. É que, por exemplo, hoxe en día utilízanse moito nas películas imaxes de feridas, por exemplo, que como que dramatizan moito na... un exemplo, por exemplo, na peli de Imposible... De Misión Imposible? No, o Imposible. Ah, de Imposible. Pois, por exemplo, hai unha imaxe que un pouco... Non la vi, Bueno, que a muller aparece co muslo desgarrado, e vese como lle colga... Pero, bueno, que hoxe en día nas películas é moi frecuente ver imaxes así moi desgarradoras. Digo, ou moi sangrentas, por exemplo, cualquier película de Tarantino, que para calquera persoa de fai 30-40 anos sería pálido nunha película así. Digo, eso que debido a unha insensibilización do público. Un pouco a eso, non? Non, porque con calquer película de gladiadores antiguas, Espartaco a antiga, prácticamente non aparecían feridas. Embargo, agora faz unha peli de gladiadores e ten que aparecer... Porque vende máis. Eso é porque vende máis. É dicir, facer... Un bo exemplo para analizar isto sería o cine porno. Un bo exemplo para analizar isto sería o cine porno, non? As distintas variantes que hai de cine porno, pero bueno, non vamos a falar aquí do cine porno, non? Pero en relación a lo imposible, se me ocurre unha pregunta que me estou a facer eu, podemos respostala todos, temos resposta. En caso de imposible, se non se tuvera producido o tsunami real, a película houbera tido o mesmo éxito. A película esa está baseada nun feito real, unha cousa terrible que morreron non sei canta xente, pero que tivo lugar. Entón se fai unha película sobre eso. Pero unha película, polo que sei, que eu non a vin, por unha cuestión de principios, é un espectáculo maravilloso. Estamos desexando que chegue a ola, creo, estou falando de memoria, para ver como escapan, porque sabemos que esos tipos sobreviviron. Sabemos, desde que entramos no momento da película, xa sabemos toda a historia. Xa sabemos todo, o que pasou, os que morreron, e esos que van a protagonizar a película non morreron. Entón, desde o minuto 1 da película hasta o final, as dúas claves da, digamos, realidade, da realidade histórica, digamos, por decirlo de algún xeito, xa sabemos cales son. Entón, que estamos facendo durante o resto da película?
que estamos facendo? Estamos primeiro consumindo, para eso hai unha montaxe, hai un libro sobre a película, de feito se fan libros sobre películas afeitas, ou libros que despois van a ser argumentos de películas, está todo encadenado. Mesmo as grandes distribuidoras de libros teñen intereses económicos nas grandes productoras de cine. Eso basta con estudiar as ligazóns económicas dos produtos películas e todos os elementos que están alrededor e van coincidindo con productoras de discos, non sei se chama discos agora, con productoras televisivas que pasan esas películas ao cabo dun tempo, porque son deles, eles participaron. Basta con ver, iso tamén ten que ver coa censura económica, basta con ver os títulos de crédito dunha película e hai 5 minutos, ou 4 ou 3, onde aparecen todos os que participan na película, a Xunta de Galicia, o Ayuntamiento de Pontevedra, crédito del Banco de non sei qué, crédito de la Comunidad Económica Europea, si non, non se pode facer unha película, a non ser en Estados Unidos, onde non aparece nunca nada. Nas películas norteamericanas non aparece nunca nada máis que o nombre da productora, pois Metro-Goldwyn-Mayer. Me vou pa aquí porque non escoito. Son un pouco sordo, por culpa do cine. Non, digo que me redes un pouco máis, que ti querías falar, pero non te oí. No, yo estaba comentando que aunque sepas cómo va a terminar la película, como en el caso de Lo Imposible, que yo la fui a ver, pero también vas por el morbo de a ver cómo... Morbo. sufren, ¿no? A ver cómo Morbo. sufren, a ver Non lo cómo- quería decir yo, pero el morbo. Claro, y aunque vas a ver una película biográfica de alguien que sabes que murió, que fue un drama, vas a ver el drama, es decir... Sí, O sea, tamén vale, quero dicir, tamén vale. Pero, sin embargo, unha película biográfica, eu non creo que forades ver, eu a mellor tampouco, unha película sobre a fría de Einstein, ou de Newton. Iríamos a ver unha biografía de María Antonieta, ou a mellor, non? Claro, ou de Casanova, pero non de Newton, a mellor, ou de Aristóteles, ou de Max Planck, por poñer un exemplo. Bueno, me atopades así nunha resposta pouco meditada, que tampouco estou meditando eso, non? Non sei se contestei o que me preguntabas ti, pero bueno. Total, que chegamos, despois deste percorrido polo cine espectáculo versus, ou máis, cine diversión, e co que eso comporta de transmisión de ideoloxía da clase dominante, non da ideoloxía, a ideoloxía é outra cousa, chegamos á terceira pata do control e da modelación ideolóxica, que é a política de xéneros, os xéneros cinematográficos, os xéneros que son invención puramente norteamericana, non? E a idea do xénero basease un pouco na mesma idea da diversión. Os xéneros son unha especie de a existencia dos xéneros, igual que a diversión resposta tamén a unha idea antihistórica de que a diversión é algo en sí, algo que corresponde á natureza humana, algo eterno, que procura a felicidade, pois os xéneros parten desa mesma configuración, como se fora algo que o home e a muller, claramente, tivera necesidade de, a través da mediación da pantalla, vivir outras vidas, como se iso fora imprescindible para a subsistencia, non? Entonces, un cine que ten que ver coa ilusión, coa ensoñación, con vivir outras vidas, outros escenarios, territorios exóticos, galácticos, medievais, heroicos, convertirnos nun pirata ou convertirnos nun gran amador, o xénero cómico, musical, como se na realidade houbera xéneros. A realidade non é un xénero, non hai unha realidade cómica, nin tráxica, nin dramática, non, a realidade é en sí mesma. Os xéneros o que fan é, a través da configuración dunha serie de códigos narrativos, o western, por exemplo, ten uns códigos, uns estilemas narrativos, a través de unha configuración de personaxes, pistolero, ganadero, o mesmo vale para a comedia, non? A través de eso se crea un mundo que trata de clasificar, de cuantificar a realidade, esa realidade creada a través do xénero, cando a realidade non está clasificada. A realidade é en sí mesma, e a realidade non é esos mundos fantásticos aos que nos inducen ir, sino que a realidade é a propia realidade en sí mesma, non? E, naturalmente, os xéneros transmiten ideoloxía dominante, e iso está moi relacionado con outro concepto fundamental, que ten que ver co verosímil, o concepto de verosímil fílmico, porque ás veces o verosímil fílmico, o verosímil cinematográfico non coincide co verosímil histórico. Por exemplo, eso se dá moitísimo nas películas chamadas históricas. Os 10 mandamentos, por poñer un exemplo, non sei se a bichedes, de Cecil B. DeMille, que é unha película clásica do ano 54, 55, non me acordo con exactitude, é
cinematográficamente verosímil, pero históricamente absolutamente inverosímil. Sin embargo, funciona ao espectador medio, claro, o máis normalizado, lle funciona perfectamente, aínda que non sexa creíble históricamente. Outra película, eso ocurre moito na Revolución do Mundo Exircio. Hai unha película que Ansel recordará perfectamente, porque foi un clásico nos anos 60 finais, se chamaba Faraón, de Jerzy Kawalerowicz, un cineasta polaco, que non funciona para o espectador que está xa domesticado, aleccionado, educado. Por eso cando decimos que es una película muy lenta, ¿qué quiere decir que es muy lenta? Es como dices, es que es muy lento estar aquí en la Facultad de Bellas Artes. Ese concepto de lento no existe en la realidad. ¿Qué es eso de lento? Será lento unha persona cando está falando, claro, que fala así e tal. Pero non existe unha realidade lenta. A película Faraón é unha película extraordinaria para poñerlle aos alumnos que estudian historia antiga para analizar a sociedade exipcia do Imperio Novo, a sociedade exipcia en general, como funcionaba. Pero é unha película que non funciona ben desde o punto de vista do verosímil fílmico, pero sí desde o verosímil histórico, porque ten unha narración que non estamos afeito a ela. O cine norteamericano, e en xeral todo o cine, basease fundamentalmente na rapidez da montaxe curta, non? Son algúns cineastas extraordinarios, Kiarostami, Miklos Jackson, Angelopoulos, que utilizan os famosos planos secuencias longuísimos, non no sentido que os utilizaba Orson Welles, por exemplo, en Ciudadano Kane, que ten outra característica, non? Entón, esta idea da verosimilitude é esencial para ligala co concepto de espectáculo e co concepto xénero, precisamente para conseguir o elemento esencial que procura a ideoloxía da clase dominante, que é a neutralización. É dicir, neutralizar calquer aproximación de análisis da realidade, para, a través dos xéneros do verosímil fílmico, proceder a esa modelación da que falaba antes da ideoloxía do receptor, do mensaxe que se quere mandar, para que non teña capacidade de resposta. Está tan desarmado, en xeral, digo, estou falando sempre de líneas xerais, que non é capaz de respostar críticamente ao que está vendo, porque lle entra polos ollos sin ninguna reflexión. Esa é precisamente a función da sensación. Predominar a sensación frente á reflexión. E, desde logo, que o consiguen, claro. Porque, naturalmente, as historias que se contan, e en isto Hollywood é paradigma, nunca son neutrais. Sempre se conta unha determinada historia, sempre hai unha narración que contar. Esa idea que tiñan os grandes clásicos, John Ford, Raoul Walsh, Howard Hawks, o propio Alfred Hitchcock, non sei se foi John Ford, o Raoul Walsh, un dos dous, que dixo que él simplemente, falando de si mesmo, él só contaba historias. É dicir, contar por contar. Eso non existe. Ti contas algo, contas determinada cousa e non outra, escolles. No momento que narras, estás escollendo esa teoría de que eu son só un simple narrador de historias, de eso nada, eso non existe. Aínda que sexa, a mellor, unha posición inconsciente do propio creador, non? Sempre se conta, ademais, unha determinada historia que, como digo, modula as opcións persoais, sociais, as relacións humanas, morales, sexuais. Habría que facer, por aí anda alguén facendo estudios sobre a primeira representación do sexo, non da sexualidade, do sexo no cine. Por exemplo, o primeiro coito que se dá directamente, non estou falando de pornografía, que se dá no cine, cando se produce por primeira vez eso. Eso é perfectamente no cine americano en relación ás, valga a redundancia, relacións interraciais. Hasta non hai moito, non me acordo agora, porque estou un pouco improvisando, non me acordo cal é o primeiro bico que se dá un blanco e unha negra en cine norteamericano. Non o coñezo. Sobre todo que o cine americano, agora me dá para falar de outra cousa, é o cine máis racista do mundo. Non racial, sino racista, no sentido de que os Banderas é un caso clarísimo, de que os actores non guas, é dicir, non blancos, anglosaxóns e protestantes, sempre fan, por exemplo, Banderas é un caso claro, non? Pero podíamos falar de Valentino, de Rodolfo Valentino nos anos 20, ou de Gilbert Roland, ou, bueno, mogollón de actores, Anthony Quinn, etc. Nunca fará Banderas de alumno norteamericano, fillo de norteamericanos da Universidade de Yale. Sempre fará o de árabe, o de hispano, o de griego, nunca será un anglosaxón, por moito que quera, porque o cine norteamericano tabula incluso a representación icónica das estrellas, das stars, porque o cine americano se basea na configuración do star system, se crea un tipo de
de modus operandi, digamos, para trasladar esas historias que se trasladan a través dos rostros dos personaxes, e Banderas só pode representar o que a súa propia condición racial previa lle dá, non poderá nunca facer, ou casi nunca, a mellor se escapa algunha vez, cando falo destes exemplos totalizadores, ás veces, a mellor alguén levanta por aí a man e di, no, pois en tal película estou falando en generalidades, non? Entón, isto é un elemento esencial, creo eu, vamos. Ten que ver con eso tamén, o feito de que non... Perdón. O feito de que non permitiran os negros interpretar Claro. os papeles de negros. Claro. Quero dicir que os negros interpretaban blancos pintados. Claro. A primeira película musical, Como Reis Magos aquí. exactamente igual. Tantos individuos negros, Exactamente igual, se pintaban. pintando Estaba. os reines. En relación ao que di Ansel, hai unha película, porque os historiadores de agora, en xeral, non estou facendo unha crítica a eles, teñen unha memoria curta, porque o cine realmente ten 100 e pico anos, agora, hai 4 días, o sea, se sabe todo con precisión. Outra cousa que se quera decir. Xa vos dixen antes que non me acordo, teria que pensalos, cando é a primeira vez que un actor negro bica a unha muller branca. E se o fai, son dous criminais, ou dous narcotraficantes. Non son xente normal. Non son dos nosos, diríamos. Son xente que está estigmatizada con un pecado. Pecado social, pecado político, pecado moral. Me seguides? Como, por exemplo, ocurre, se non lembro mal, agora me ven a cabeza, na película que traballa Michael Douglas, perdón, memoria, Michael Douglas e Catherine Zeta-Jones, que se llama Que vai sobre drogas, bueno, onde a filla de Michael Douglas é un senador norteamericano, mantén un ligue cun caballo, tipo que lle dá heroína, que é negro, e se acuesta con él. Pero claro, están xa pecando porque ademais son delincuentes. Entón aí sí que hai liberdade para eso. Non me acordo como se chama a película. Non me acordo. Estaba falando de estos aspectos, non? Xa me esquecín. Bueno, sigo. Estamos falando de como se vehicula a través desas patas a diversión, o espectáculo, os xéneros. Hai unha cuarta, da que falei antes, que é a censura industrial, non? Esa que non percibimos, pero que no fondo é a máis visible, non? Porque sin dinero non se pode facer unha película. Por eso vos decía que non existe nada azaroso no cine. Todo está perfectamente milimetrado, porque unha película cuesta unha pasta. E non pode haber nada que sexa erróneo, porque a inversión hai que rentabilizala. Por lo tanto, non hai nada gratuito, nada azaroso, nada casual. Todo ten un significado, e normalmente un significado ideolóxico, claro. Porque, naturalmente, os que controlan a industria cinematográfica é a clase dominante. A clase dominante non vai permitir que se filtre ningún discurso ideolóxico aí, excepto os que están fora do mecanismo industrial. Que están fora... xa me acordo o que vos iba a contar. Hai unha película do ano 28 ou 29, en plena época sonora, bueno, cando nace o cine sonoro, que tamén nace nunhas condicións determinadas, é un exemplo clarísimo. O cine sonoro aparece e se expande casi ao mesmo tempo que a Gran Depresión do 29. Os grandes xéneros cinematográficos que teñen como elemento esencial a distracción, la diversión, el adormecimiento, surden xusto coa Gran Depresión. O cine de gángsters dos anos 30 aparece justamente aí. O musical aparece justamente aí, porque é un cine de evasión, xusto na crisis de Wall Street. E, sobre todo, os grandes monstruos da historia do cine, os iniciais, nacen coa Gran Depresión. King Kong, por exemplo. Superman, que é un personaxe que sae no cómic xusto nos anos da Gran Depresión. Flash Gordon, outro. O cine de catástrofes, nos anos 70, que ten moitísimo pulo, coincide coa gran crisis petroleira. E, por exemplo, agora que falamos deso, un discurso ideolóxico clarísimo en cine, dúas películas, estou me lembrando, Independence Day, o Día da Independencia, e A Tormenta Perfecta, non sei se vos sona. Porque poño exemplos clásicos, porque claro, para falar de literatura hai que falar de Homero e de Aristóteles. Pois nesto igual, hai que falar das películas dos anos 30. Bueno, pois estas dúas películas que son de agora, Independence Day fai unha cousa Hollywood. Fai unha cousa curiosa desde o punto de vista ideolóxico. Aí, na película esa que se trata de defenderse duns marcianos, duns extraterrestres, eso consigue a unión de árabes, judeos, todo Dios, porque hai un enemigo exterior. Discurso, mensaxe, solamente nos casos
de gran hecatombe, ten que producirse unha hecatombe, unha catástrofe universal, que veñan os marcianos, para que xudeos, árabes e tal, se xunten para loitar contra un enemigo exterior. O discurso é, só nestes momentos, cando se produce algo tan terrible, é cando se poden solucionar os conflitos. La tormenta perfecta, outro exemplo clarísimo, hai moitos máis. Toda a Guerra das Galaxias é un discurso ideolóxico. Hai máis ideoloxía na Guerra das Galaxias que la España dos heterodoxos españoles, de Menéndez Pelayo. Bastante máis, son os discursos de Franco, bastante máis. Ou en Matrix, por exemplo, que daría para falar unha clase inteira, non? Entón, volvendo á Tormenta Perfecta. Na Tormenta Perfecta, se vos lembrades da película, traballa George Clooney, non? Por lo tanto, se hai un punto aí de... hai que ir a ver a película, porque está George Clooney, non? Uns traballadores, uns mariñeiros, en donde hai conflictos, se poñen todos al unísono a traballar porque hai unha catástrofe, que é a tormenta. É dicir, que parece que todas as... Bueno, hai outra máis que non me acordo como se titula ahora, que é algo así como un hecatombe en el planeta, entón quedan vivos pouca xente, e entón, nese momento, pois non hai diferencias de clase. Podes ir a buscar as cousas ao supermercado que nin hai que pagar, podes relacionarte cos outros que nin hai que pagar. Cal é o discurso da película? Solamente nun caso catastrófico se podría dar algo parecido ao comunismo. O sea, o comunismo só sería viable en caso dunha catástrofe universal. Ese é o discurso da película, ou destas películas que estou poñéndovos como exemplo, pero habería moitísimas máis, non? Imos terminando, empatando co que decía antes, Ansel, non? Históricamente, se consideraba el cine político, se lle aplicaba esa... Cando digo político estou tamén falando de ideoloxía, naturalmente, non? Porque non hai política sin ideoloxía ou ideoloxía sin política, non? Habería que decidilo. Se considerou como cine político só aquel cine, en dúas variantes, que viña dos países chamados do socialismo real. Os países que, a partir dos anos 45, despois da Segunda Guerra Mundial, como consecuencia desa mesma guerra e do exemplo da Unión Soviética, establecen regímenes de democracias populares. O sea, teñen un nome, estas democracias teñen un nome, se lle chama populares, as nosas teñen outro, pero son democracias tamén, desde outra perspectiva, non? A perspectiva do público frente ao individual, a perspectiva dos dereitos colectivos frente aos dereitos individuais. Habería que falar deste concepto de democracia, porque a democracia só hai unha. Hai moitas maneiras de coincidir a democracia, non? A democracia para todos ou a democracia para un. A democracia para poder ter 10 casas e 10 coches Maserati, ou esas democracias onde eso non pode ser. Pero non quer decir que non sexa democrática. Ben, pero esa é outra historia, non? Entón, estes países, chamados países del este, países que tiñan o gran exemplo do cine soviético, non? De Lenin, do gran cine das vanguardias soviéticas dos anos 20 e 30, Eisenstein, Pudovkin, Dovchenko, Bertov, Ciga Bertov, que vai ter un papel esencial no cine de Godard, por exemplo. Entón, se identificaba o cine político só con ese tipo de cine porque viña de países socialistas. E ademais de países onde a produción cinematográfica estaba estatalizada. O Estado era o que, digamos, controlaba o aparato cinematográfico, o Estado. Estados Unidos se controlan empresas privadas, que son as que controlan o Estado tamén, por certo, non? Entón, se lle daba a esas cinematografías, a polaca, a húngara, a checa, a yugoslava, a búlgara, se lle daba unha etiqueta de cine político porque partían desas características propias dos países del este. E a máis se lles veía por enriba do ombro como se fora unha cinematografía sin valor, dirixista, cando a cinematografía máis dirixista, como acabamos de ver, é a hollywoodiense, non? Porque os cineastas, os creadores, falábamos antes deso, desde Eisenstein a Bagda, por exemplo, ou a Janso, pois, cando fan unha película de encargo, por exemplo, caso de Eisenstein, que lle encargan fazer unha película en 1927, unha obra maestra absoluta, que se chama Octubre 1927, porque nese ano 27 se conmemora o 10º aniversario da Revolución Rusa. Entón, lle encargan a Eisenstein que fan unha película sobre eso, pero non lle impoñen o cameraman, o fotógrafo, o guionista, cousa que si ocurre nas grandes produtoras, nas mayores norteamericanas, na Metro, na Paramount, na Fox, a Fox, a Paramount, a Metro, a Universal, o Columbia, tiñan un equipo de guionistas, de productores executivos, de cameramans, e entón, todo eso, yo impoñían a, por exemplo, John Ford, ou a Howard Hawks, ou a Raoul Walsh. Raoul Walsh non tiña liberdade para escoller
ni o guionista, ni o cameraman, ni o fotógrafo, ni siquiera a script, que estaba dada pola propia empresa. Sin embargo, eso non ocurre nos países do chamado cinema socialista, non? Identificándolos con países do socialismo real. Entonces, había esa consideración, que ese cine era o único político. E claro, se engadía esa idea de cine político tamén a determinados cineastas que dentro do marco industrial, con comillas, pero sí industrial, do cine europeo, tiñan posicións de esquerdas e facían un cine, digamos, crítico contra o sistema, aínda que partindo dos mesmos mecanismos de representación que o sistema ten, como por exemplo a narración, que é un elemento clave do sistema de penetración ideolóxica, a narración, a narrativa cinematográfica, precisamente contra esa e contra a que loita e rompe Godard, porque pasa de todo eso, non? Entón, aí poderíamos citar, os teño aquí apuntados, algúns deles, porque senón esquézome, son cineastas clásicos, non identifico agora demasiado a ningún cineasta, Ken Loach, por exemplo, non? Que fai un cine claramente de esquerdas, e onde toca, agora que acaba de morrer Margaret Thatcher, pois os elementos claves da política neoliberal de Thatcher, Riff Raff, Chovendo Pedras, a senda oculta sobre o caso da loita do IRA, pero que poucos cineastas de esquerdas, Pontecorvo, teño aquí apuntados algún, Godard, Visconti, Angelopoulos, Sailes, Costa Gabras, Marco Bellocchio, Bernardo Bertolucci en algún momento, Jory Stevens como un gran documentalista, e aquí podíamos poñer a moitos máis, a Vigó, etc. Non? Bardén, no caso noso, non? Saura, de alguna maneira, non? Ainda que cunha linguaxe máis críptica, non? Pola época. Entón se identificaba, e depois, claro, outros cineastas de unhas cinematografías periféricas, digamos, sudamericanas, Solanas, Guzmán, Puenzo, Litín, Sanginés, unha serie deles, non? E aquí nos atopamos nesta consideración do político, con, hai que referirse sempre a Jean-Luc Godard, non? Que vai cumprir agora, por certo, 83 anos, e que leva desde mediados dos anos 60, sí, de Chinois, de por aí, pois fora do marco industrial, do marco da narrativa tradicional, non? E do discurso tradicional fílmico. Godard, e a mesma frase que me parece genial, decía que non hai que facer films políticos, senón hai que facer políticamente os films. Non hai que facer cine revolucionario, hai que facer revolucionariamente os films. Lle daba a volta a esa explicación. E chegados aquí, para rematar, porque non sei se me va a dar tempo a poñer, creo que sí, espero que sí. Sí. Simplemente un matiz, ou unha precisión en relación ao cine e á política, non? Dentro do mundo do cine político, vamos a encuadralos aí nese xénero tamén, entre comillas, hai un cine que se chama de coñecemento, o que poderíamos chamalo así, e outro cine que se chama de recoñecemento. Hai unha diferencia esencial. O cine de coñecemento é aquel que exixe no espectador unha posición activa, non pasiva, non declines. E nese tipo de cine, as películas se remiten a sí mesmas. O sea, teñen un discurso político intrínseco. Hai unha reflexión política dentro da propia película, que provoca unha posición activa do espectador. Hai moitísimos exemplos clásicos, que a mellor non sei se vos biches. Por exemplo, Queimada. Por exemplo, La batalla de Argel, por poñer casos do mesmo director, de Pontecordo, el caso Matei, bueno, unha serie delas, non? Salvatore Giuliano, etc. É dicir, que esas películas, a narración, digamos, funciona desde dentro da propia película. A referencia está dentro da película, sin connotaciones de fora. Ti tes que sacar a análisis da película, pero da película mesmo. Non sei se me estou explicando ben. Ese cine sería un cine de coñecemento. O cine de recoñecemento, pola contra, non exixe unha posición activa do espectador, senón que exixe ou pide unha adhesión ao que está vendo. Películas que se referencian en sí mesmas, pero en relación á realidade, o que está ocurrindo fora. Se ahora facemos unha película sobre por exemplo, sobre as, como se chama estas, preferentes, todos sabemos de que vai. A reflexión facémola porque sabemos o que está ocurrindo fora. Los lunes al sol, por exemplo, que é unha película que eu colocaría nese cine de recoñecemento frente al caso Matei, por exemplo, ou a la repentina riqueza dos pobres de Combats, ou os outros que dixen antes, non? Dicir, o cine de recoñecemento e coñecemento plantexan dúas cuestións distintas. E para rematar, antes de poñervos aquí unha cousa que me interesaba ver, hai tamén, citei no antes, bueno, aquí neste discurso que eu acabo de pronunciar, evidentemente, eu non son Dios, e digamos
que he partido das consideracións sobre isto de Barthes, de Roland Barthes, de Christian Zimmer, de Christian Metz, de Gerard Lengne, que ten un libro extraordinario que debe estar esgotado, que se chama La muerte del cine, ou A morte do cine, que vos lo recomendo realmente, ou de Jean-Patrick Level, Cine e ideoloxía, é dicir, que eu aquí he recollido, hai que pagar peaxe sempre, porque normalmente, cando alguén fala, parece que falas cátedra, e non, o que eu dixen aquí non é unha pura, digamos, que sexa eu un xenio, non, sino que lle debo, como todos debemos a estas persoas que acabo de decir, parte do meu discurso, non é meu, é deles tamén, sobre todo deles, non? Entón, como hai que respetar isto, pois vou rematar esta parte, se nos dá tempo para poñer esa imaxe, cunha frase de Christian Zimmer, e di así, e me parece que é perfecta, unha frase do ano 73, 74, por aí, di, ou todas as películas son políticas, ou ninguna. O máis exactamente é o cine no seu conxunto e polas súas características o que resulta un fenómeno político. E iso é así, non se pode esquecer que cando nos imos a unha película estamos vendo un obxeto que, ademais de ser unha mercancía, que aumenta a tasa de ganancia do capital, é tamén unha mercancía que leva eso tan sutil que chamamos ideoloxía, e que vai, ideoloxía da clase dominante, e que vai penetrando, por exemplo, que non falei, que daba para falar, os debuxos animados. Os debuxos animados, e ademais os debuxos animados xa nos empezan desde os 5 anos, ensinándonos determinadas, as películas máis violentas, probablemente, Zizek fala deso, máis violentas son as de Tom e Jerry, son terribles as persecucións do ratón e do gato, e o vemos con unha normalidade absoluta. Por aí é onde penetra. O cine como caramelo, que como primeiro intoxica, é a través do cine de dibuxos animados. E por que agora as películas de dibuxos animados vai ver tanta xente adulta, ademais de acompañar os seus fillos? Aladino, La Sirenita, porque iso se vende tanto, porque aí hai un discurso ideolóxico, aparte dunha mercancía, claro. Isto dos dibuxos animados é moi interesante, por eso, nos países del este, nos anos 50, 60, os dibuxos animados aquí non entraban ni pa Dios. Primeiro, porque non partían da mesma estructura de narración, sino de outra, e porque levaban un discurso completamente contrario a este do que falamos de Tom e Jerry, ou de, bueno, de todas as películas da Warner Bros, de Bugs Bunny, todas estas cosas, non? Por non falar de Hollywood, xa, non? A Bella Durmiente, lo que eso representa, que xa non chegaba con facela o Brancanieves, xa non chegaban os debuxos que ahora xa son con persoas de carne e hueso, non? E iso comporta ideoloxía, non? Bueno, para rematar, me gustaría poñer nada máis, non sei se temos tempo. Sí. Como falamos de Eisenstein, un cineasta fundamental, non só polas súas películas, morreu con 50 anos e con 7 ou 8 películas, todas elas obras mestras, desde La Acorazado Potemkin, está considerada como a película máis importante da historia, pola súa concepción do cine, etc. Vou poñervos para que vexades como o cine non hai nada inocuo, non? Que ten unha enorme capacidade. Cal é unha clave aquí? Espazo 16. Vou poñervos, isto é unha secuencia que dura 5 minutos. Podo. É unha secuencia que dura 5 minutos e que é unha obra de arte en si mesma, nesos 5 minutos, non? E vos la poño para que, a ver se sodes capaces de descifrar a través das imaxes a posición ideolóxica do realizador. É algo que está nesa secuencia, de maneira moi clara. Bueno, a película se chama Iván Grozny, Iván el Terrible, como sabedes, Iván el Terrible, Iván IV, es el creador del Estado moderno ruso, igual que foi en Francia Luis XI, ou en Inglaterra os Tudor, ou aquí, entre comillas, os reis católicos. Iván Grozny representa a la consolidación del poder absoluto del monarca frente ao poder dos boiardos, dos nobles, non? A consolidación do poder do rei frente ao poder nobiliar, digamos. Entón, nun momento, o desenrolo, é unha película de 2 partes, esta de 1944, a seguinte, La conjura dos boiardos, é do ano 48, que non chegou a rematarse porque nese ínterin morre dun infarto de miocardio Eisenstein. Entón, nesta película, colle os 5 últimos minutos finais, en donde Iván el Terrible, molesto coa posición dos nobles, decide retirarse a Alexandrov, un pobo perto de Moscú, e aí queda, digamos, recluído ata que
como o caso de Chávez, por certo, o va a rescatar o pobo para que volva, digamos, a Moscú, non? Está en ruso, obviamente, pero como todos sabedes ruso, supoño que non teredes problema. No, está en ruso, pero subtitulado, quero decir. Бояре, собрав в себе богатства великие, не о государе, не о государстве, не о всем православном христианстве, родители не хотят ни от недругов Крымского и Ливонского, ни от немца христианство оборонять и отказываются. Но сами над народом насилие чинят, а посему царь и государь, великий князь, государство свое оставил и стольный град Москву покидает, а гостям же и купцам и ко всему православному христианству града Москвы царь гнева не имеет, и на них опалы некоторые нет. А которые добрые христиане, а князьяне-боярами, а сознатными родами не знаются, но сами любого рода звания из простых людей царю верою правдою служить готовы. Тех царь-государь тебе во Пришнину призывает, присягать царю на верность, слободу Александрову тебе зовет. От Москвы гонца дожидаешься? Первые корабли английские с товарами военными в Белое море сошли. Обошли вас, немцев-ливонцев. Приедет час и покоритесь державе Московской.
русского царства великого. Bueno, hai que facer alguna puntualización previa para situaros no contexto. Esta película é do ano 1944, está rodado en unha parte de la URSS que é Alma Ata, a parte máis asiática. Que pasa na URSS nese momento? Que está pasando no ano 1944 en Europa? Pois la Segunda Guerra Mundial. Está pasando la Segunda Guerra Mundial. Y Rusia está siendo invadida por el ejército alemán. Esta película, como Octubre, pero máis medida esta, porque Octubre o protagonismo é un protagonista colectivo, digamos, esta película é un trasunto da propia figura de Stalin e da propia figura de Rusia. Esta película funciona como un doble espello da historia. Se está falando de Iván el Terrible e da loita contra os alemanes da época, pero en realidad se está falando de Stalin e a loita dos soviéticos contra os alemanes da Segunda Guerra Mundial. Hai ese mismo efecto, o sea, o que se chama o doble espello, falar do pasado, pero falando do presente, non? É como se explicamos en historia, eu sou profesor de historia, a restauración no século XIX de Cánovas e de Sagasta, del Partido Conservador, del Partido Liberal e del papel de la monarquía, e explicando eso, eu clarísimamente explico o que está ocurrindo agora. Se aquel era el pacto del Pardo para manter a monarquía, pois aquí no século XX o pacto da Moncloa para manter a monarquía, é dicir, que se pode explicar o pasado para explicar o presente. Pois esta película precisamente fai exactamente eso, non? Facer un doble espello da historia. Despois, non sei se o percibichedes, como nas películas sonoras de Einstein, que son 3, esta seguinte e Alessandro Nevsky, como casi sempre nos grandes creadores, antes falei de Kubrick neste sentido, pero podíamos falar de máis, Robert Bresson, por exemplo, non hai nada azaroso, e en Alessandro Nevsky máis que aquí, pero aquí tamén hai unha adecuación perfecta entre os movimentos dos personaxes, no caso de Iván, e a música. É dicir, a música está tabulada en relación a cada secuencia, a planificación, o ángulo da cámara, etc. Non? Pero bueno, que foi o que vichedes aí que nos pode dar un sentido ideolóxico? Vamos a volverlo a ver. No. Bueno, son seis planos. Son 6 planos que aparece, primero, 3 planos, porque Eisenstein, al contrario que Spielberg, por ejemplo, non utiliza prácticamente movimientos de cámara, a través do montaxe, crea a narración e a dinámica narrativa e o ritmo a través do montaxe. Por exemplo, Potemkin, as caminatas non hai un solo movimento de cámara, e dá unha rapidez extraordinaria, non? No cine americano hai 50.000 planos para expresar unha cousa, aquí é distinto. Bueno, entón, aí, se vos fixades, no selo, non só cando aparece no primeiro plano a cabeza e a barba de Iván, sino no comenzo, se ve unha multitud que ven no deserto e hai 3 planos de achegamento, un moi longo, outro menos longo, outro máis... E o que describen esas persoas que no selo, describen algo. Non vos fixatedes como non están en línea recta, non? Non, están así. E por qué? Porque dijo así, ala, poneros así. Non. Eu que pensei que é unha maneira de visualizar A lonxanía. A lonxanía, sí. De como é de longo. O sea, porque se fuera en línea recta sería unha perspectiva elemental, non? Elemental. No obstante aquí, pues fai esas curvas para ver. Pero supoño que... Pode ser unha explicación. Pero, bueno, a explicación que el lle deu en aquel momento eco que está describindo a xente. Por qué? Porque podería ser eso se fora un único plano, ou 2, pero que son 8. 3 primeiros, despois entre a arquitectura, despois diante da caixa, o sea que insiste moitísimo en eso. O que está describindo é unha fauce, xunto co martelo é o símbolo do comunismo, non? Eso que está describindo a xente facendo esta figura, non? O sea que aí nesa imaxen hai todo un discurso de intenciones políticas, ideolóxicas, non? E agora abrimos, se queres, un debate, o que vos pareza. Son dúas interpretacións, dúas sugerencias. Unha é que cando falaste de Kubrick da Laranxa Mecánica e dixetes que tiña fracasado... Bueno, unha exageración miña. O sea, no, eu teño que decir que a min a
afectoume tremendamente a violencia esa. Foi para mí moi difícil soportar a primeira parte da película, que é onde exercen a violencia, bueno, asaltando unha casa, E violando aquela secuencia, sí. unha violencia increíble. Vamos, para mí foi, teño na lembranza esa... Está cantando bajo la lluvia, non? O que sonaba. Como? Non Cando me- están violando, Ai, sí, as patadas, está sonando cantando bajo la lluvia. sí. E outra cosa quería... Tiene narices. Outra, eso era unha cousa, non? Decir que estou en desacordo respecto da que tive. E outra cousa sería que viño o caso en algún momento falar do distanciamiento de Brecht. Brecht, claro. Cando estamos falando de esto. Cuidado, Brecht, que percibe perfectamente no tempo esa situación, propón a teoría da distancia do espectador para que o espectador sea analítico, poda estar fora do... Pero no teatro. No teatro, quero dicir. Sí, bueno, sobre teatro, pero vamos... Na representación teatral, no cine... É unha reflexión. No cine, iso que diste, intentou algo Actor Studios, non? Na época de Brando, Montgomery Clift, na época de Stanislavski, aí intentaron recoller un pouco a semente brechtiana, non? Pero con relación ao que decías de a laranxa mecánica, claro, ti estás falando de ti, na percepción que ti veches, pero que eu estou falando do público en xeral, non dunha persoa, bueno, formada, formada no sentido intelectual, non? Quero dicir, porque cando se fala de público, cal público? O público non é unha abstracción. Bueno, pero o rapaz ese falaba antes tamén, decía, de como películas que poderan ser moi violentas se van tamén asimilando Claro. de unha maneira grande. Claro. E é verdad, a mí tamén me produxo moita distancia de Reservoir Dogs. Non tanto despois cando pillei o sentido humorístico. Claro. Fun quen de soportarlas mellor. Pero tamén hai que entender unha cousa, que o sea, digamos, se achega o cine moito máis a ese espectáculo sangriento. Pero do mesmo xeito que hai esos aparatos pequenos, Igual. se utiliza a palabra matar. Igual. Onte eu estaba reflexionando, ia no coche, e viñan dúas nenas detrás, e unha ia con unha máquina. Ya matei, mato, e digo, porque non se revisa a lenguaxe, se di tomo, lo que se di no asedrez, Claro. tomo en vez de mato. Claro. Quero dicir que hai ese... Sí, que hai unha posibilidade do linguaxe, pero en relación a isto, e a violencia, non? Decías ti, a insensibilidade. Claro, nós agora vemos a unha nena en Bagdad ou en Kabul sin pernas, como se hace un bombardeo da aviación norteamericana, ou vemos un pobo palestino arrasado polos misís israelíes, e realmente, de feito, ahora vos poño aquí imágenes da película extraordinaria Memoria de los Campos, sobre o descubrimento dos campos de concentración dos aliados no ano 45, que ademais está montada por Hitchcock, precisamente por Hitchcock, e cando vemos as palas metendo os cadáveres nas tumbas anónimas, casi non nos produce nada. Eu, ademais, estou comprobando, levo 20 anos poñendo eso nas miñas clases, e ao principio moita xente saía, estou falando de aí 20 anos, moita xente saía, que por dentro tiven problemas coas direccións de algún centro por poñer esas imaxes, pero como digo, moita xente ao principio saía, hoxe, excepto casos excepcionais que fan así, a maioría las asume, porque estamos inoculizados ou inmunizados frente ao terror, non? Na televisión, en primeira plana, nos aparecen as cousas, acordades daquel neno, non te acordas? Aquel neno que estaba metido, o vimos en directo, aquelo, unha niña, non? En Nicaragua ou por aí. Dime. Lo que pasa es que es un terror mediatizado, ¿no? Claro, Es diferente. claro, mediatizado por la pantalla, por unha serie de intermediarios, non? Pero quero decir que xa non nos provoca... Pero que non te dá tempo a reflexionar, porque ese non é o terror. O sea, é o terror dos medios de comunicación, pero non é a imaxe terrorífica. Non me explico. Quero dicir, o terror é facer do terror un xénero. Claro, xa está. Pero non é o terror. É o xénero do terror. É o terror que pasa polo cine e polo medio audiovisual. Pero precisamente o terror imaginario Sempre maior. é moito maior que o terror real, claro. Por eso o cine xoga con ese imaginario, non? Xoga con ese imaginario, non? Por exemplo, falaba agora co compañeiro. Non escoito nada. Falaba co compañeiro agora sobre o que dixemos
Podemos ver unha herida terrible na pantalla que quedamos, non nos, bueno, impactanos, pero non pasa nada. E, sen embargo, antes, pois, había, por exemplo, esas pelis de vaqueiros, un tío estaba tiroteado e non tiña ninguna Sangue. herida, e a xente ainda así, morreu e tal. Sen embargo, como antes, a xente na vida cotidiana sí que veía mellor heridas moito máis terribles, estaba máis acostumada a violencia na realidade que a violencia na pantalla. Nós hoxe en día estamos moi acostumados a violencia na pantalla e non soportamos para nada a violencia na... Vemos alguén cun chorro de sangre por aquí e xa quedamos impactados. Pero cal é a parte verdadeira da posición nosa? Antes vías alguén igual un chorro por aquí, unha pedrada, por exemplo. Non xogaban a pedrada. Rompían dentes, abrían brechas, chegaban a casa, daban unha gasa e tira para... Pero eso por que? Porque... Hoxe en día é terrible que un neno teña unha magulladura. Refírome que é como inversamente proporcional a violencia na realidade coa violencia na pantalla. Tanto antes que había máis violencia na realidade e menos na pantalla, como agora que hai máis violencia na pantalla e menos na realidade. É como un suceso un pouco... Falando deso, hai unha película, non sei se a coñecedes, que se chama Funny Games. Esa película é terrible. Tanto a versión, a película originalmente é unha película austríaca de Michael Haneke, que despois fixe unha versión en Hollywood en cores, e con actores xa, digamos, con representación exterior, Naomi Watts e Tim Hall, me parece que era, non? Sin embargo, a versión, as dúas películas son, a norteamericana é un calco, porque é o mesmo autor, e casi incluso a propia planificación é igual, non? Pero ese é un discurso sobre a violencia terrible, non? De hace pouco, como quien dice. Pues sí, esa película ten 3 anos ou 4 anos. Hai outra de Michael Haneke, que é un cineasta que vos recomendo polo tratamento que fai da violencia, digamos, esa violencia sutil, fonda, que é La cinta blanca. Non sei se a víchedes, non? Unha película extraordinaria sobre a situación dun pobo en, non estou seguro se Austria ou Alemania, en vísperas da Primeira Guerra Mundial e a violencia que hai dentro desa colectividade, non? Que está presentado de unha maneira extraordinaria, moi elíptica, non? Por lo tanto, moitísimo máis, digamos, sobrecolledora, non? Ou impactante. Dime. Que eso tamén lo intentó Amenábar con Tesis. Que me parece? No, que eso tamén lo intentó Amenábar con Tesis, la película Tesis. Sí, sí. Ademais acaban de poñela na televisión outra vez hai uns días. Pero aí Amenábar o que sou é coa moda do cine snuffy ese, non? De filmar... Pero tamén tiene la conclusión al final de que los mismos medios de comunicación son los que ponen la película. Ah, no, claro, reproducen, a final, efectivamente, cando no telediario din, bueno, isto é moi duro, afecta moito a sensibilidade, pero van a poñela igual, non? Claro, porque é reproducir o mesmo, claro. Pois nada máis, moitas gracias e hasta a próxima. Hola, bons días. Non sei se me escoitades ben, todos e todas. Perfecto. Se en algún momento perdo o volumen, mo comentades. Bueno, isto tamén trátase de ser un proceso verbal de interrelación comunicacional. Non pretendo aquí dar unha clase magistral, nin unha conferencia urbi et orbi, non? Sino que intentar establecer un diálogo entre vos e o discurso que eu articule aquí, e, polo tanto, en calquera momento, podedes interrumpir no sentido de intercambiar opinións. Non é necesario esperar ao final, que é o que canónicamente normalmente se hace, non? Bueno, o título desta conferencia, ou desta charla, ou deste contacto, é harto, digamos, non complexo, pero sí complicado, porque non é nada doado falar de cine e ideoloxía, de cine e política, de cine e poder, e mesmo de cine e sociedade. A palabra cine aquí se articula, se mestura, se conecta con estos 4 conceptos: poder, sociedade, ideoloxía ou política, non? Creo que todos sabemos o que é a política a grandes rasgos, temos unha identificación co que quere decir eso, pero non o temos seguramente moi claro sobre o concepto de ideoloxía, que eu, desde logo, non vou tocar aquí, porque eso xa obrigaría a unha charla concreta para explicar ese concepto, non? Desde Lenin a Marx, pasando por Barthes, Foucault, etc., pois Althusser aproximan algunha explicación ou algunha definición a ese concepto que eu, desde logo, non vou a tratar, non? Ainda que
digamos, de maneira colateral, se percibirá ao longo deste discurso, non? Vamos a partir de un inicio, non? Que é a consideración do cine como un arte, non? Un concepto que se aplica, concepto de arte aplicado ao cine, pero, como toda práctica artística, desde a plástica, a fotografía, a literatura, está inserida nun contexto sociohistórico, político, social e, sobre todo, simbólico. A arte é unha práctica simbólica, ademais dunha práctica política e ideolóxica. É dicir que, digamos, a arte como tal abrangue estes tres aspectos. Pero o cine, que é do que estamos a falar aquí, hai que situalo no interior dos procesos históricos. Non está aillado nunha furna de cristal, senón que se corresponde a un contexto histórico determinado. No caso do cinema, curiosamente, aparece nun contexto determinado do desenvolvemento do sistema capitalista, que é onde está inserido, non? Aparece no momento onde se concretan os vectores claves da segunda revolución industrial, por un lado, no segundo aspecto, onde se concretan tamén de maneira clara e moi determinante o colonialismo, e tamén no momento en que a clase obreira, a clase traballadora, despois dos primeiros decenios da segunda mitad do século XIX, coa conformación da Asociación Internacional de Traballadores, a publicación do Capital, coincide o cine tamén co momento no que a clase traballadora, no seu conxunto, sobre todo en Europa Occidental, ten conciencia de si mesma, da súa forza e, sobre todo, da súa unión para intentar respostar ao dominio do sistema e da clase dominante nese momento. É dicir, que o cine se sitúa justamente nese momento. Eu falaba aí un momento do colonialismo, e o cine é un exemplo clarísimo desa espallamento da ideoloxía colonial. E hai un personaxe, eu vou a mesturar, non vou a seguir posiblemente un orden moi articulado, porque creo que no totum revolutum das ideas ás veces é onde sai a luz. Un personaxe central, que é un personaxe literario, como casi todos, excepto os que parten da Guerra das Galaxias, que é outra historia, é o personaxe de Tarzán. Tarzán, un mito literario, pero que inmediatamente el cine o emprega precisamente para amosar a superioridade do colonizador blanco frente ao pequeno pigmeo africano, espido, e el representa un pouco a idea do colonialismo trasladada ao cine. Hai moitísimos outros exemplos, todo o cine de xénero, xa falaremos desto, dos anos 30, precisamente, va nesa dirección de legitimar a política colonial dos países europeos, é dicir, que non hai nada inocuo, como veremos. Como di Zizek, o filósofo bosnio, o cine probablemente é onde, en estado máis puro, se atopa a ideoloxía da clase dominante, non a ideoloxía, sino a ideoloxía da clase dominante, que é a auténtica ideoloxía, outra non é porque non existe nese sentido. Non? E do mesmo xeito que a literatura de Balzac ou os lienzos de Durero ou de Velázquez servían para, ou a literatura de Cervantes, servían para reflectir a sociedade do momento, aínda que non foran conscientes eles mesmos de estar facendo, o cine tamén reflicte a sociedade na que está inserido. Inicialmente o cine surde, nas bellas palabras de Lumière, como un arte do real. Esa é a definición inicial que Luis Lumière lle dá ao cine. Un arte do real. Non só Lumière, sino os primeiros teóricos. E, polo tanto, como é un arte do real, e no real está a política, tamén o cine nos primeiros anos vai a ser tamén un elemento de reproductor dunha realidade política, dunha realidade social. Por iso as primeiras funcións da Cámara é captar o que na realidade pasaba, captala de maneira presuntamente aséptica, non? E aí está toda a política de Luis Lumière de enviar aos seus camerámans, promio, por exemplo, un deles que veo aquí a España, a distintos lugares do mundo onde se desenvolvían actos ou feitos políticos. Por exemplo, se filma a coronación do zar Nicolás II en Rusia, ou se fan unha serie de películas que teñen que ver coa propaganda de guerra que naquel momento, nos anos 1896-97, bueno, xa directamente en 98, vai a manter a guerra hispano-norteamericana, non? Esas películas que van a servir de propaganda da necesidade da guerra, non? É dicir, que o cine estaba inserido no contexto da reproducción da realidade, non? Pero tamén moi tempranamente, e é necesario e obrigatorio decilo, porque isto normalmente está prácticamente esquecido, no ano 1917 se produce a Revolución Soviética, como todos sabedes, e nese momento
o novo Estado que surde, o Estado socialista, representado pola súa figura clave do Partido Bolchevique, que é Vladimir Ulyanov, Lenin, entende directamente que o cine é un elemento esencial para conformar a nova sociedade, para educar a nova sociedade, desde outros parámetros. E por eso a famosa frase de Lenin, cando di que o cine é para nós, de todas as artes, a máis importante. Tanto é así que, desde o punto de vista do Estado, xa no ano 18, en Rusia, igual que se faría aquí durante a República, coas misións pedagóxicas e coa famosa barraca de Lorca, que percorreu todo o Estado levando a cultura ás aldeas e ás vilas onde nunca miraran un libro, pois tamén o Partido Bolchevique crea, formula, estrutura o que se chaman os trens vermellos, uns trens que percorrían, mentres podían, antes de que se producira a Guerra Civil contra os rusos blancos, percorrían o territorio da URSS, ainda non era URSS, de Rusia, levando a cultura a través do tren, e unha delas era o cine, non? Non só esta práctica, digamos, sino tamén a consideración do cine como un material de estudio. Por eso a primeira escola cinematográfica que se crea no mundo, isto convén recordarlo porque parece que aquí todo o inventaron, ou inventamos aquí, nós, os occidentais. A primeira escola cinematográfica do mundo se funda en Rusia en 1920, o sea, moi en riba da propia revolución. Pero non só desde esta perspectiva, digamos, moi vencellada ao proceso revolucionario, sino que dentro dos parámetros do mundo occidental, das vanguardas que nos anos 20 están eclosionando, sobre todo en París, unha personalidade como Luis Buñuel, moi novo, por certo, naqueles momentos, di unha frase que tamén é célebre, no sentido de que albisca que no cine hai algo máis que un mero reproductor da realidade. Buñuel chegou a decir, e de feito el practicouno durante toda a súa vida, hasta que morreu, decía que o cine é unha arte maravillosa se a manexa un espírito libre. Non? Estas variantes, por un lado, moi relacionados co político, diríamos, no caso de Lenin e no caso de Buñuel, relacionado coa liberdade de creación, son elementos a considerar cando estamos falando do cine e da